A Pobra ofréceche. Vem que eu quero ver. Devoción e ledicia se dan cita hoxe aquí nas festas do Carmen de Pincheiros. Xa vedes como está a Pobra do Caramiñal, 4 días que van a estar aquí de festa en honra á Virxen do Carmen. Isto está ateigado de veciños e de visitantes para disfrutar destas maravillosas festas aquí, na Pobra do Caramiñal, na Virxen do Carmen de Pincheiros. O pregón vai a correr a cargo de Francisco da Vila, que é o CEO de Movalco. Quixemos que este ano fora un representante do tecido empresarial, porque, bueno, nos parece moi importante non só desde o papel que representan desde o punto de vista económico, sino tamén desde o papel social que representan as empresas neste concello, non? Sobre todo o papel que ten o polígono da Tomada dentro do que é as empresas de toda a bisbarra. Pensamos que hai unha programación que vai a ser do interese de todo o público. Correu a cargo toda a preparación da concelleira de Cultura, Patricia Lojo, e penso que o programa vai a ser moi interesante. O Concello pasa a asumir 3 días dos festexos, pero igualmente as entidades organizadoras son fundamentais. Gracias, alcalde. Cuando era pequeño, yo al salir de la escuela no iba directamente para casa, iba para el taller de mi padre. Y cuando abría la puerta, por el olor, yo podía saber qué madera estaba trabajando. A veces abría la puerta y notaba un cosquilleo en la nariz y veía que mi padre estaba estornudando. Así que yo sabía que estaba trabajando madera de ucola. Pero otras veces, cuando trabajaba algún tipo de maderas, como la rega, que normalmente provenía de algún reciclaje, de algún viejo almacén, entonces al abrir la puerta notabas que con ese olor te trasladaba como si estuvieras en el centro de un bosque, como en plena naturaleza. A partir de agora, inauguradas as festas 2024 do Carmen dos Pincheiros. ¡Viva o Carmen dos Pincheiros!
Estamos Carfillas de Casandra con Sara e con María, que son as encargadas hoxe de amenizar as festas aquí na Pobra do Caramiñal. Que tal, como levades, chicas? Pois moi ben, a verdad, moi contentas. Moi contentas? Direo que sí. A primeira vez que estades ou... Na Pobra sí. Na Pobra sí? Como fillas de Casandra. Individualmente xa estivemos na Pobra. Bueno, me imagino, pero para amenizar a festa... Para amenizar a festa a primeira vez, que tíamos moitas ganas, a primeira vez. É que como se ve a noite? Moi ben, ademais a temperatura o día está chulísimo, así que eu penso que si, non? Que se vai encher isto de xente e vamos a bailar todas. Eu penso que si, ten pinta. Eu vexo que está a xente aí expectante, con ganas de recibirvos, pero a lo grande, Vos como ides a vivir desde arriba, dando todo? Home, claro, non hai outra opción. Nós solamente facemos un concerto para dalo todo. Para dalo todo. Non hai opción B. No. Aquí ou nos deixamos a melena ou nada. Efectivamente, para festexar as últimas dionisíacas que esta xira, así que nada, por todo alto. Última? Últimas dionisíacas. Bueno, despois virán outras cousas. Seguro, bueno, home. As fillas de Casandra, sí, máis conocidas coa pandemillo, digo eu. Bueno, podemos pedir un favor personal. A ver. Dedicádesnos aí unha capela pequeniño, pa de festa en festa. Sí? Ole. Dice así. Luz do candil, fío nas mans, sombras de orballo tecen no serán, donas da morte do despertar, danzan coa existencia de aquí pra lá, non teñen nome nin idade, cargan co peso dunha eternidade,
Se ollas o ceo na escuridad, xunto ás estrelas veralas brillar. Aí vai. Ole! Moitas gracias, moitas gracias, moitas gracias. Bueno, non vos imos molestar máis, imos vos deixar que vos preparedes, que descansedes un pouquiño, que collades aire para dalo todo hoxe aquí na Pobra do Caramiñal. Muy bien, pues. Moitísimas grazas. Que tal esas caras de felicidade, disfrutando da festa do Carmen? Claro que sí. Que sodes de aquí, veciños, visitantes? Somos de aquí. De onde eres? Eu son da Pobra, xusto. E ti? Eu de Ribeira. E por aquí o Cabaleiro? Eu aquí de Palmeira, de aquel lado. De aquí ao ladiño. Sí. É que sodes fans das fillas de Casandra? Casandra. Sí, moi fans. Moi fans. É Sí. a primeira vez que as vedes en directo? Non, xa fomos varias veces. Aí sí? Sí, estamos encantadas con elas. Você sempre a primeira em sacar a bailar os mocinhos, mocinhas desta noite mestra. Era eco, era eco, era eco, a que fixo soar a nosa voz. Estos son sucesores das fillas de Casandra, eh? Que sodes de aquí da zona, chicos? Sí, de aquí, de Puebla. Que a primeira vez que así desver en directo? No. Eu sí. Sí, sí. Entonces emocionadísimo. Pero encántame, sí. Sí, ¿no? Moi emocionado. Moi ben, pois non nos vou molestar máis porque os vixo tan entusiasmados que non quero ocupar sitio por aquí. Pasalo ben, rapaces. Veciña de aquí da Pobra, visitante. Visitante. Visitante, onde ves? De Ribeira. Ah, bueno, de cerquiña, ¿no? Ao lado, sí. Eres conocedor entonces da festa do Carmen aquí en Pincheiros. Sí. E que tal? Que me recomendas hoxe visitar por aquí? Pois, bueno, a música que vai a tocar ahora que é super bonita. E, bueno, despois a festa en sí, en general. Bueno, vamos a dar protagonismo ás fillas de Casandra, non? Por a Correcto, sí. Sí. A primeira vez que vades ver ás fillas de Casandra? No, xa rimos en Ribeira. Xa as vistes? Sí. Entonces declarámonos fans absolutos. Absolutos, sí. E por aquí, de Ribeira. Tamén, de Ribeira. E de Ribeira. De Ribeira, de Ribeira. Pois aquí temos un grupo de ribeirenses que veñen á Pobra do Caramiñal a disfrutar das fillas de Casandra. ¿Todo bien? Muy bien, la verdad, esto es fantástico. Galicia un paraíso. Uy, noto yo por el acento que de Coruña, luego... San Lucas Barrameda, Cádiz. De Cádiz. Hace poquito que estuve yo en el sur por ahí abajo. Joder. ¿Qué playas? ¿Qué espetos? Pero las playas de aquí de verdad son fantásticas. Son fantásticas. Sí. Pero bueno, ¿qué sois, repetidores aquí en a Pobra do Caramiñal? Sí, mi cuñada es de aquí y entonces veraneamos y pasamos las navidades aquí en A Pobra. Ah, muy bien. ¿Y conocéis aquí a las chicas que cantan hoy, a fillas de Casandra? No, eu teño moita ilusión de conocelas porque el que é un estudioso de todas esas cousas, estuve falando un montón de todo eso e a verdad que deben ser fantásticas, sí que sí. Son. A nos acabannos de regalar unha capela aí ¿Sí? espectacular. Ah, sí. Espectacular. Vimos de Aguiño, Daguiño. pero estamos veraneando ali, pero non somos de Santiago. Hoxe temos combate por aí, non? Sí, temos aí, sí, bueno, o que fan todos os anos. Fan todos os anos, entonces ti eres conocedora da festa. Sí. Eu creo que o concerto vai estar moi chulo ahora e, non, así, os lumes artificiais están super chulos, como diste, fan un combate así, poñen tamén na area, bueno, non sei se vai o sexto ano, pero soen poñer así na area tamén e dende a auga, están bastante chulos. Que eres fan daqui das fillas de Casandra? La verdad es que nunca las escuché, o sea que... Pois vas a flipar, a min acábanme de regalar unha capela aí detrás que todavía me está resonando o tímpano, con eso dixo todo, relájate e disfruta, que vienen curvas. E que opinas da festa do Carmen?
Nada, encántame, unha festa moi bonita e nada, aquí estamos a disfrutar todos xuntos cos amigos. En amor y compañía. En amor y compañía, en amor y compañía. Bueno, pues aproveitando estas palabras, regalarías un mensaje de agradecimiento aos organizadores? Sí, moitas gracias por organizar esta festa, que increíble, e nada, o ano que ven volveremos, obviamente, sí. Pois aí está, eso firmo, queda escrito en papel, po ano que ven, vémonos. ¿Es la primera vez que estás aquí? La segunda, he estado, he hecho el Camino de Santiago hace una semana y ahora estoy aquí con unos amigos que he hecho de Santiago, sí. Disfrutando de las fiestas locales. Sí, Galicia es un paraíso, Galicia, general. Moi ben, familia, imos ir a publicidade un momentiño, imos a disfrutarnos tamén deste pedazo de concerto que están dando as fillas de Cansandra. E recordade que se queredes que vayamos a gravar a vosa festa, tendes que chamar por teléfono ao 986 71 0741 ou enviar un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Aquí vos esperamos na Pobra do Caramiñal, nas festas do Carmen de Pincheiros. Hasta ahora. A Pobra ofréceche. Ben, familia, aquí continuamos nas festas na Pobra do Caramiñal en honra a Virxen do Carmen de Pincheiros. Xa sabedes, se queredes que vayamos a gravar a vosa festa, 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Nos aquí seguimos, carpillas de Cassandra, espectacular. Soar a nossa voz. Vamos a salir un brindar, se me escucha cantar.
o mellor premio é ver que a xente que quedou encantada. A aceptación da xente, non? Sí. Como para non quedalo, cantas kilos de pólvora se queimaron aí, Dios mío. Aproximadamente uns 350 kilos aproximadamente. Se leva un cachiño montalo, non? Eso... Sí, levamos todo o día. Levamos hoxe todo o día, chegamos aquí ás 9 da mañá. A parte, levamos o que é o montaje, o que é o mecanizado, a programación e todo, leva 2 semanas. 2 semanas. Que vos encargades vos de todo, da selección musical? Sí. Moitas veces aquí o de cabina móvil, Geno, axúdame ás veces co audio, pero bueno, en general, entre todos, pois colaboramos un pouquiño para facer este espectáculo. Isto pasa de espectáculo, eu isto xa non sei como chamar, a octava maravilla, porque eu quedeime aí por un momento embobado, non sabía se mirar as luces, se escoitar a música. Bueno, eu primeiro felicitarte, darvos a enhoraboa, porque isto foi espectacular, Aurelio, en serio. E nada máis, vamos ter de deixar traballar. Sí, reivindicar un pouco a pirotecnia galega, que aquí as empresas de Galicia somos 3 ou 4 que facemos este tipo de espectáculos que moitas veces contratan xente de fora e nós estamos ao mesmo nivel que todos ou incluso por encima. E mandar unha última recomendación, que a xente non tire petardos por aí a lo loco. Sí, que o faga con sentido, que trate de non asustar aos animales e ás persoas que teñen que son sensibles a esas cousas, que procuren botalos en sitios alonxados de animais, que traten de non perjudicar ás persoas e aos animales. Aquí vos deixamos, recordade, 986 71 0741 ou un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com, e ali estaremos para gravar o vosso evento. Aquí vos deixo, disfrutade desta maravilla, familia. A Pobra do Caramiñal.